Feliz, o Premio Merlín, o Premio de Referencia en la Literatura Galega, en la Literatura Infantil. Eso hay que ver a listase de premiados: Agustín Fernández Paz, Marilena Alexandre, Ana Alfaya, Antonio García Teijeiro, pero te uno maí. Mola, muy, muy feliz. Además, recibirlo entre amigos. Otra vez el señor ha recogido los premios a Madrid. Bueno, estás al isón, en medio de gente que desconocidos, pero sabía moitos amigos, escritores, gente que lees. Es muy feliz de compartirlo con ellos. Hombre, en primer lugar, la palabra. Como dicen los discursos, todo feito de palabras. Bueno, pues moitas teñen que botarlas fora, están nos libros. Gústame moito cuidar a lingua, a linguaxe que emprego. A primeira reivindicación é a palabra. E logo a posibilidade de presentarle aos rapaces que se viven en Galiza, pois mundos que para eles están moi distantes. Situación de outros rapaces no mundo que eles ao mellor descoñecen, ou non descoñecen, e poñer en valor, pois eso, a vida que outros rapaces do mundo teñen que sufrir e que ao mellor eles non coñecen. E que recoñezan, e se son conscientes de que non deixan de ser uns privilexiados, como sempre lles digo aos meus fillos. A lingua, a estrutura, porque unha estrutura, hai unha parte da novela que está escrita en presente, desa tribu que está en medio dunha chaira inmensa, queimada polo sol, sen alimentos e sen auga, que non saben moi ben que decidir o seu destino, e logo nos capítulos alternan pois un flashback lembrando os tempos felices, cando tiñan unha aldea, unhas chozas, unha situación moito mellor, e tamén o choque xeracional que se produce entre, bueno, pois os vellos da tribu, por así decilo, que teñen unha opinión, e as novas xeracións que teñen unha opinión un pouco contraria. Tamén hai un certo conflito xeracional.